Para utilizar o programa da pizarra digital Active Inspiring da marca Promethean, ao abrilo, aceptamos esta versión de proba e aparecenos esta apariencia con esta interfaz onde aquí temos o menú, aquí temos a barra de ferramentas e aquí temos unha serie de iconos que son os exploradores que nos van a permitir realizar unha serie de accións. Se queremos cambiar esta apariencia polo modo primario, damos aquí a configurar e aquí iniciar a próxima vez co aspecto de primary. Cerrar, pechamos o programa e cando volvemos a abrir xa teremos o programa coa apariencia primary onde temos os iconos máis representativos con estas imaxes máis destacadas. Ben, no programa da pizarra digital temos estes menús, estas barras de ferramentas e aquí un explorador con estas diferentes opcións. Ben, as barras de ferramentas permítenos facer aquí co lápiz, podemos escribir, aquí co texto, podemos escribir texto e realizar así as nosas actividades. Ben, imos a ir vendo cada acción seguindo un archivo que teño preparado aquí. Archivo, abrir. Aquí vamos a abrir este archivo, pizarra digital ou rotafolios. Ben, con este archivo rotafolios vamos a ir vendo estes iconos aplicados a aplicacións prácticas. Nesta barra de ferramentas temos aquí a página seguinte, vemos que este ficheiro ten 63 páxinas, aquí pasamos á página seguinte e temos aquí as ferramentas básicas. Para ver isto vamos a velo, por exemplo, neste rotafolios, onde aquí eliximos a opción lápiz e aquí podemos elixir pois que fan os nenos. Aquí pois está cavando, entón cavar e podemos escribir así. Ben, podemos escribir a man ou podemos utilizar esta ferramenta que temos aquí en máis ferramentas. Aparecenos estas opcións, podemos utilizar este recoñecemento de escritura, poñemos o texto, esperamos un pouco e o programa vai nos a recoñecer a palabra cavar. Ben, para facer isto, este rotafolios, temos que insertar primeiro unha imaxe. Para as imaxes insertámolas desde o explorador de recursos, que son recursos que se atrae o propio programa. Aquí nesta flecha temos aquí, por exemplo, aquí botóns, vemos aquí unha serie de debuxos, por exemplo, seguimos este, fechamos. Para diseñalo no modo constructor, aquí neste botón azul, vamos a poñelo en vermello para poderlo construir. Seleccionamos o reloxo, estirámolo unindo estes puntos amarelos e imos insertarlle unha figura utilizando esta opción figura. Aparecenos aquí abaixo as que podemos utilizar. Vamos a elegir este rectángulo, aquí elegimos o color de liña azul, por exemplo, aquí o fondo e insertamos o recadro. Ben, volvemos a coller a ferramenta flecha, seleccionar, pinchamos, adaptámolo. Ben, e aquí podemos desplazalo. Entón, xa teríamos esta actividade diseñada. Se queremos que isto sea o único obxecto, seleccionámolo. Ben,
esto, vamos a borrar esto, suprimir, poñemos este por aquí, apartámoslo, seleccionamos esto, collemos ese, vamos a apartar este, con este seleccionamos así, e aquí nesta opción agrupar, e agora isto simplemente é un único obxecto. Para introducir texto usamos a ferramenta texto e escribimos aquí, escribe o nome e seleccionando isto podemos elixir aquí o tipo de letra, o tamaño, negrita, cursiva e aquí a cor, igual que nun procesador de textos.